¿Cuántos alumnos de las 3 universidades gallegas no pueden pagar sus estudios? El año pasado saltaban las alarmas cuando desde la Universidad de A Coruña alertaban del aumento de los avisos por impagos. Este mismo año, en la Universidad de Santiago de Compostela, en los meses que llevamos, ya hay más impagos que hace 2 años. Y en la Universidad de Vigo, 3 de cada 10 alumnos están en esta situación. Recortes, ajustes y los rectores de todo el país que se han puesto de acuerdo para pedirle al Gobierno que ponga fin a unas medidas excepcionales que aseguran han afectado al estudio, a la docencia y a la investigación. Ayer mismo la Xunta de Galicia aprobaba de nuevo una congelación de tasas, pero con una crisis que ha multiplicado el paro y que ha reducido de manera considerable el poder adquisitivo y los salarios de las familias. ¿Quién puede permitirse esas tasas, aunque sean, dice la Xunta, las más bajas de España? Una situación, la de la universidad, que ha llevado de nuevo a los estudiantes esta misma semana, tanto a los universitarios como a los de secundaria, a salir a la calle para protestar contra una política educativa que además ha reducido de manera notable las posibilidades de conseguir una beca. Hay menos criterios económicos, más criterios académicos. Con toda esta situación, hoy queremos mirar de arriba abajo cuál es el estado de las tres universidades de Galicia. Hablaremos con rectores, con estudiantes, con profesores y con investigadores. Ponemos bajo la lupa a las universidades gallegas. Está volvendo a esa idea de a xente de familia humilde que se dedica a formación profesional e os que se poidan permitir pois pagarse unha boa matrícula, pois si poderán acceder á universidade. Dejar de invertir en I+D es el fracaso asegurado. Esto lo veremos en los próximos años, décadas, y luego pues quizás nos arrepentiremos y ya será demasiado tarde. El curso académico empezó calentito. ¡Policía! ¡Asesina! Y las protestas no han cesado. Allá a donde va el ministro de Educación se encuentra con una comitiva de estudiantes enfurecidos. Los recortes en las becas son el principal escollo. Los gastos son muchos. Que somos 3 fuera de casa, eso es un gasto enorme para meus pais. La comida, si te tienes que quedar, si tienes que comprar un libro. Y las cuantías de las ayudas han disminuido. El año pasado recibí unos 3.400 euros y este año 1.000 euros menos. Gente que ha cobrado beca y que le han dado por los libros 60 euros solo, cuando estaban dando 600. Además, el gobierno ha endurecido algunos de los criterios para obtener la beca universitaria. La exención en primer curso, haber obtenido una calificación de 5,5. Ante tal panorama y con la difícil situación que están viviendo las familias gallegas, los impagos en las universidades se han disparado. Vamos a intentar analizarlos en profundidad de las propias universidades, nome por nome. Solo la Universidad de Vigo cuenta con 660 alumnos afectados. Una situación que podría suponer el abandono de los estudios para muchos universitarios. Para evitarlo, las 3 instituciones y la Xunta han creado un fondo especial de ayudas. Decidimos conxelar un ano máis as matrículas de grao para o curso 2014-2015. Al menos una buena noticia. La Xunta aprobó ayer la congelación de las tasas para el curso que viene. Un respiro después de que el año pasado subieran los precios de todas, menos las de primera matrícula. Los rectores se han cansado de alzar la voz por el recorte en la financiación, la última vez a través de un manifiesto conjunto, un frente común contra los recortes. Sen investimento en educación superior, nin en I+D+I, será inviable o funcionamento das universidades públicas. Si alguien sabe de ajustes, son ellos, los investigadores de todas las universidades. Futuro a corto plazo, yo ya tengo planes para irme al extranjero. Es la cara más amarga de la crisis.
La temida fuga de cerebros es ya una realidad. Y es que los recortes afectan a todos esos sectores de la universidad, a la docencia, a la organización de las propias universidades, a la investigación y evidentemente también a los alumnos. Para hacer esa radiografía de las universidades de nuestra comunidad autónoma hemos invitado en la primera parte de este programa esta noche aquí en La Otra Vía a Juan Cáceres Long, es rector en funciones en la Universidad de Santiago. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Hola, muy buenas noches. Está también con nosotros Xosé Luis Armesto, rector de la Universidad de A Coruña. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Buenas noches. Y por cuestiones de agenda no hemos podido contar con el tercero de los rectores, serían las tres patas académicas en Galicia, el recién reelegido rector de la Universidad de Vigo, Salustiano Mato. Bueno, acabamos de hacer o de intentar hacer un diagnóstico, pintar un poco cómo está el panorama de la universidad en Galicia. Y me gustaría que ustedes, como rectores, uno que está a punto de irse, otro que ejerce como rector en A Coruña, me digan ustedes y expliquen también a los espectadores cuál es la situación, cómo perciben ustedes que está la universidad aquí en Galicia. Juan, empiezo con usted. Bueno, pois eu entendo que dende sempre a Universidade Española e certamente a galega como parte dese sistema universitario vivimos con recursos limitados e agora vivimos con recursos escasos. E cando digo escasos é que os recursos que fan posible unha universidade capaz de organizarse e de prestar un servizo require que cubramos aquela parte de funcionamento da universidade que supón recursos suficientes, non pedimos nada máis, e por outra parte nos comprometémonos sempre a dar a máxima transparencia, a rendir contas á sociedade que a quen servimos, a quen pertencen as universidades públicas, e polo tanto este proceso chamado de austeridade, no que estamos inversos, dos que as universidades non tivemos a responsabilidade de xerar a situación que se xerou no noso país de dificultades económicas extremas, pois é insostible no tempo. Eso ten consecuencias, como se recollía nalgunha das declaracións, a medio e longo prazo, porque os tempos nas universidades son uns tempos que marcan o futuro das xeracións. Polo tanto, manter unha situación de xeito casi que estructural de limitación extrema dos recursos para o funcionamento das universidades vai supoñer, nalgún momento, máis pronto que tarde, se non se reverte a situación, en cruzar unha liña vermella sobre algunha das consecuencias peores que se poden imaginar na universidade e que algunhas xa están a poñerse en riba da mesa. O que piden os reitores, Xosé Luis, neste documento, neste comunicado conxunto que coñecíamos a finais do pasado mes de abril, é que se poñan fin a medidas excepcionais, as que se aprobaron no ano 2012. Van 2 anos dende a aplicación desas medidas e gustaríame saber cales son as principais consecuencias desas medidas excepcionais que vostedes queren que desaparezan. Sí, no 2012 plantexáronse como medidas excepcionais, pero 2012, 2013, 2014 e non vemos o fin desa excepcionalidade. Aí había varios temas. Estaba o decreto do ano 2012 que ten que ver cas tasas, como se acaba de comentar, que supón un incremento tremendo das tasas. Outra cosa que na comunidade autónoma estean conxeladas, que a colaboración importante, penso, que dos tres rectores. Pero no Boletín Oficial do Estado está escrito o cambio de filosofía. Pasa de ser unha tasa estrictamente a poñerse de que o cidadán, as familias teñen que pagar unha porcentaxe cada vez maior do custe do servizo. Daquela é un cambio de filosofía tremendo que, se eleva en esa mesma liña, suporía o fin da desaparición das universidades públicas. Aí, despois están nos orzamentos xerais do Estado destes 3 anos, está as tasas de reposición que non nos permiten a renovación xeneracional dentro das universidades, que é fundamental dentro de calquera institución, pero máis dentro da institución universitaria, e depois está a insuficiencia de financiamento. Un colaborador desta casa e profesor da Universidade de Santiago, Jorge Mira, escribía un día na Voz de Galicia e decía: o Estado español adica I máis D máis I este ano menos que o orzamento do Real Madrid ou do Barça, por separado, non xuntos, por separado. Entón dá unha idea... Toda a inversión do Estado. Toda a inversión do Estado en I máis D máis I. Menos que o orzamento
do Real Madrid ou do Barcelona, pois daquela dá unha idea de cales son as prioridades. E se estamos e imos cara a unha sociedade do coñecemento, donde o coñecemento e a formación é o maior valor engadido que pode ter unha sociedade e unha persoa, hai que ser coherentes e investir máis en coñecemento, investir máis en formación. Falta esa coherencia, falta esa valentía política de investir máis. Porque é unha ingenuidade pensar que con menos podemos ter uns estándares de calidade cas universidades cas que se nos quere comparar. Esas universidades cas que se nos quere comparar son países que dedican como mínimo o 2% do PIB ao ensino superior e a investigación. E aquí estamos a nivel estatal no 1,2 e a nivel autonómico no 0,8. Estamos moi lonxe dunhos estándares mínimos que permitan funcionar con normalidade. Vamos a tratar de dar cifras también para conocer exactamente de qué hablamos cuando hablamos de nuestras tres universidades, de las tres universidades en Galicia. Así que le hemos pedido a nuestra compañera Paula González. Paula, ¿qué tal? Muy buenas noches. Muy buenas noches. Que nos pinte también en el mapa y que nos ubique en el mapa cuáles son nuestras tres universidades, sus campus, sus titulaciones y también sus alumnos. Pues vamos a empezar, vamos a intentar dar esas grandes cifras de las tres universidades y vamos a empezar por la más histórica, vamos a empezar por la Universidad de Santiago de Compostela. Cuenta actualmente con dos campus, tiene el campus de Santiago y también cuenta con el campus de Lugo. Además tiene 21 centros actualmente, la Universidad de Santiago de Compostela tiene 21 centros en total. Cuenta con 48 grados, más uno nuevo que tendrá el año que viene sobre gestión de las pequeñas y medianas empresas. En este momento tiene más de 24.000 estudiantes matriculados en titulaciones oficiales de primer y segundo ciclo y también de los grados. Y cuenta con más de 2.000 docentes e investigadores. Nos vamos ahora entonces a la Universidad de Vigo, donde contamos con tres campus. En este caso tenemos el campus de Pontevedra, el de Vigo y el de Ourense. La Universidad de Vigo cuenta con 28 centros y tiene exactamente 50 grados en este momento. Los estudiantes matriculados de titulaciones de primer y segundo ciclo y de los grados llegan a los 18.000, casi llegan hasta los 19.000 y cuentan con más de 1.400 docentes e investigadores. Nos vamos ahora hasta la Universidad de A Coruña, donde hay dos campus también, el de Ferrol y A Coruña. 24 centros cuenta la Universidad de A Coruña en este momento y 38 grados. En este momento cuenta con poco más de 19.000 estudiantes matriculados en primer y segundo ciclo de titulaciones oficiales y en los grados y tiene 1.448 docentes e investigadores. Hay que decir que entre las tres universidades hay bastantes duplicidades en esos grados y en esos estudios. Por ejemplo, hay hasta 19 titulaciones que se repiten, 12 de ellas se repiten incluso en las tres universidades. Algunas, como Relaciones Laborales y Recursos Humanos, las tienen incluso hasta en 5 campus, que sigue siendo esa tarea pendiente, la de la duplicidad todavía ahora. Gracias, Paula. Esta es una de las cuestiones que quería preguntarles tanto a Juan como a José Luis, porque hace unos días, y precisamente en la toma de posesión de su colega de Salustiano Mato, decía el presidente de la Xunta que racionalizar el mapa de titulaciones era quizás uno de los retos que debían plantearse las universidades en Galicia. Bueno, sempre este é un proceso dinámico que chegamos a esta situación non porque as universidades buscáramos duplicar ou triplicar as titulacións. Primeiro, históricamente, a segregación da Universidade de Santiago en tres universidades e tendo en conta as titulacións que se partían elas xerou algunhas duplicidades ou multiplicidades nos títulos. Penso que cada vez máis estamos a ter menos duplicidades, todavía existen, nalgúns casos teñen máis razón de ser que outros, pero hubo moitas forzas que actuaron na procura de titulacións, hemos tido moitas presións das cidades para atopar titulacións. Estamos a falar de localismo? Coloquialmente estamos a falar de localismos, naturalmente, para acadar titulacións que non sempre estaban justificadas no número despois de estudantes que accedían a esas titulacións. Noutros casos, pois simplemente, como decía, foron por razóns históricas, pero penso que, ademais, a incorporación dos graus permitiu xa comenzar dun xeito moi definido a ir movéndonos. E non podemos de repente facer ese cambio da noite a mañán, movéndonos hacia decir aquelas titulacións que teñen
uns contidos e unha xeración de competencias e capacidades de carácter transversal que a sociedade hoxe en día está a aceptar, a incorporar dentro do mercado laboral, algunhas de sempre, como poden ser os temas de magisterio. Noutros casos derivados desa gran transformación da sociedade que son as tecnoloxías da información e comunicación, que justifican a existencia de persoas profesionais preparados para dar resposta ás necesidades crecentes neses ámbitos no noso país. E, polo tanto, eu diría que levamos traballando na boa dirección as tres universidades dende hai anos, que estamos a colaborar nos posgrados, en titulacións dun xeito, eu creo que normal, mesmo un número significativo dos másteres son ou ben de dúas ou das tres universidades, polo tanto, pois quedan o mellor cousas por facer, sempre estamos facendo cousas, creo que a universidade é innovadora por natureza e fixemos unha grande revolución en moi pouco tempo e a custe cero, que foi a transformación de todas as titulacións de primeiro e segundo ciclo das licenciaturas e das diplomaturas nos graus. E iso supuso un esforzo tremendo de innovación, non só polo que significaba de incrementar ou reducir o número de anos nos estudos, sino o cambio de metodoloxía, de pasar dun proceso prácticamente dunha actividade entre docente e discente a unha actividade de ensino, aprendizaxe moito máis interactiva da que tiñamos. Logo lle preguntarei tamén por isto, porque esta é outra das cousas ou das eivas que ás veces hai quen di que ten a universidade, que non está moi adaptada tampouco o que logo se van a topar. Logo lle pregunto por isto, pero que facíame gracia porque Xosé Luis ría, cando vostede dicía dos localismos, que non o chamaba así, existen esas presións realmente? Sí, existiron e siguen a existir, pero mira, é moi importante tamén aproximar os estudos universitarios aos grandes núcleos de poboación, porque iso fixo máis polo principio de igualdade de oportunidades que a tan cacarexada política de bolsas que nunca hai, porque acabamos de ver que hai menos bolsas, hai menos cuantías e hai menos axudas. O Ministerio di que hai máis? Hai máis bolseiros, pero con menos cuantía. Na Universidade da Coruña a diminución da cuantía das bolsas este curso no que estamos é do 34%. Pasamos de 13 millóns de euros a 9 millóns de euros, importantísimo. Pero estamos a falar dun dereito fundamental, do dereito á educación, e a educación superior tamén. E como non hai outra política, pois ese mal menor de repetir titulacións en poboacións importantes fai máis polo principio de igualdade de oportunidades que calquera outra política. Daquela é un efecto colateral, pero que é máis beneficioso que costoso. Entonces, ahora se empezou a decir hai uns meses ou hai uns anos que sobraban universidades, o ministro chegou a decir algunha barbaridade, que en California había moi poucas universidades, non había máis que ir a Google e ver que había 200 e pico, hai 20.000 universidades no mundo, en Galicia non temos máis universidades que no resto do Estado, e que despois así que se aclarou que non sobraban universidades, que sobraban universitarios. Como van a sobrar universitarios? O coñecemento, a formación, a educación, como vai sobrar? E agora se di que están moi repetidas as titulacións. Bueno, pode haber algún efecto que se pode correxir, algo que se pode optimizar, pero non esquezamos que é moi importante a demanda social e é moi importante o principio de igualdade de oportunidades e que a xente poda ter acceso á educación. Bueno, con xente que si tivo acceso a esa educación, falamos esta semana, falábanos a compañeira Paula González, eu quero que os dous reitores presten especial atención, porque algunhas das cousas que van a apuntar estes estudiantes serán cuestións que lles imos preguntar despois para ver se recoñecen nestas palabras, nestas verbas, os seus alumnos. Suba das tazas na universidade. Bolsas máis inaccesíveis. A privatización da universidade pública. Prácticas nas empresas cada vez son máis inaccesibles. Os órganos de goberno das facultades están sendo cada vez menos democráticos. Son jóvenes universitarios y conocen muy bien los efectos de los recortes en la educación pública. Y los conocen porque los sufren en el día a día. Uns ordenadores moi precarios e si que de igual
20 moitos ordenadores funcionan un par deles. O profesor non podía permitirse actualizar un programa informático que nos serve para estudar estadística e outras asignaturas porque costaba 5.000 euros e a universidade non o podía pagar. Os profesores nun exame comentaron que estiveron a pique de ter que pagar eles mesmos os exames porque eran a color. E algúns amigos estudando matemáticas que sí que me contaron que había aulas pois que tiñan goteiras. Pero los ajustes van más allá y afectan también a su formación. En criminoloxía fanse prácticas externas na Academia Galega de Seguridade Pública. E eses alumnos de terceiro perderon as prácticas porque a Facultade de Dereito tivo que romper o convenio porque non había cartos para poder pagalo. Apareció no horario que tiña clase de as prácticas de bioquímica. Echaron ese súpeto e nos comentaron que non existían porque non tiñamos presupostos para poder impartir esa clase. O profesor administrativo pois non había quen cubrir a súa praza e os nosos compañeros estuveron pois varios meses, casi rematando o cuatrimestre, sin poder dar clase. Algunos ya sufrieron los nuevos baremos para la obtención de la beca, un método que consideran injusto porque no valora la situación económica del alumno, sino sus méritos académicos. Eduardo es un ejemplo de ellos. Él solo tiene la exención de matrícula. Porque se sacas menos dun 6,5 en selectividade non tes dereito a recibir ningún tipo de beca, a non ser que sexa a de matrícula. Pero es un afortunado. Ruth ni siquiera tiene derecho a ella por una cuestión administrativa. Pois criminoloxía, o ser unha carreira non adaptada ao espazo europeo de ensinanza superior, non temos dereito a bolsa. Noutras comunidades que si teñen criminoloxía, si que teñen adaptada, sí que teñen dereito a bolsas. Ellos lo tienen claro. El gobierno está desprestigiando a la universidad pública para beneficiar a la privada. Vai pasar como na idade dos nosos avós, nos que só un porcentaxe ínfimo da poboación podía acceder aos estudos, os fillos dos ricos, por dicir así. Temos rabia, estamos impotentes ante todas as injustizas que están ocorrendo. Y no será porque no lo gritan bien alto, pero parece que no les quieren oír. Juan, son estudiantes do campus da Universidade de Santiago de Compostela, falan do precio das taxas, falan do problema das bolsas, falan tamén de que as prácticas son cada vez máis inaccesibles, falan mesmo de goteiras na Facultade de Matemáticas. Eu non sei se recoñece estes problemas nas cousas que contan os propios alumnos e que perciben vostedes. Bueno, eu teño que decir que eu respeto moito a opinión dos alumnos, pero temos que sinalar, creo que algunhas cousas para ser exactos. As taxas non subiron nos últimos 2 anos no que respecta a primeira matrícula. Si subiron hai 2 anos, e de un xeito importante, no que respecta ás segundas e terceiras matrículas. Somos a comunidade autónoma que ten as taxas de matrícula máis baixas de España e penso que nese sentido temos que entender que estamos, creo que nós, máis que outras comunidades autónomas de España, o nivel do resto de Europa, dos países do noso contorno, no que respecta o tema das taxas. Pero tamén é certo que hai, como decía, os recursos financieros existentes neste momento, porque as taxas son a principal achega de recursos privados, aparte daqueles que se recollen para o ámbito da investigación a través de contratos e servizos. E, polo tanto, temos que ter en conta que se, por outra parte, os recursos que chegan do ámbito público non permiten cubrir todos os aspectos, que non somente se refiren ás nóminas. Eu podo decir que toda a achega do plano de financiamento non financia o capítulo 1, o custo da plantilla da Universidade de Santiago. Por lo tanto, temos que ter en conta que de algún xeito hai que cumprir os compromisos. Creo que se cumplen. É certo que rebaixamos, é certo que tivemos que facer moitos esforzos, por exemplo, para as prácticas de campo. Antes os alumnos traballaban en humedais no delta do Ebro e agora teñen que traballar en humedais no ámbito galego.
penso que é un exercizo diferente, creo que temos algúns humedais francamente bons, pero supón, antes traballaban no Coto de Doñana e agora teñen que traballar en parques naturais máis próximos a nós. Pero creo que nestes momentos non podemos decir que non se cubran os compromisos que a Universidade adquiere cos estudantes cando eles matriculanse na nosa universidade. Creo que se cumplen, creo que se está a facer, e despois, pois mire, certamente este ano foi un ano moi malo, climatolóxicamente hablando. E tivemos un montón de temporais. Claro, e a Universidade de Santiago ten a diferencia pois de universidades máis xoves, temos 9 edificios que teñen centos de anos. O manteñemento deses edificios non é sinxelo, non está preparado para grandes temporais como tivemos este ano, e certamente en algún momento concreto poideron producirse pingas en algún centro. Pero si lle podo asegurar que todos foron preparados no máis axiña posible cando se producían as situacións. E é certo que puntualmente podían ter pingas en algunha facultade e sei que as tiveron. Xosé Luis, eran estudiantes de Santiago, pero se trasladamos estas preguntas a calquera dos campus da Universidade da Coruña, vostede cree que as respostas serían similares? Que as inquedanzas que teñen os universitarios son as mesmas? Posiblemente. O tema das tasas, o tema das bolsas, esos son preocupacións comuns, e de outros aspectos, pois non o sei, pero bueno, estamos nun servizo público. Hai que falar tamén de que modelo de universidade, de que tipo de universidade queremos. Se é unha universidade pública como servizo público, eso ten que estar financiado cos diñeiros públicos, os que pagamos os cidadáns cos nosos impostos. E non se pode ir reducindo o financiamento. Non se poden seguir facendo recortes. O que hai que facer é aumentar os ingresos. O Estado ten que aumentar os seus ingresos para poder financiar os servizos públicos. Según os datos que aparecen regularmente publicados, o Estado español ten entre o 7 e o 10% menos de eficiencia na recaudación fiscal. Non incrementando a presión fiscal, a recaudación fiscal, sendo eficientes e acabar co fraude fiscal. Claro, o 10% do PIB son 100.000 millóns de euros. Con 100.000 millóns de euros non había problemas de déficit público, non había problemas de financiar os servizos públicos. Daquela tamén son opcións políticas de si queremos ter uns servicios públicos de calidade e si queremos financialos e si apostamos por eles. Pero igual que falamos do ensino e do ensino universitario, podemos falar da sanidade e de outros servizos públicos. Hoxe tocan as universidades. E xa que falamos de fondos, xa que falamos de financiación, imos coñecer cales son os presupostos, os orzamentos das universidades en Galicia. Pues vamos allá, vamos a ver cómo han disminuido, la verdad, en las 3 universidades en los últimos años, tanto en la USC como en la UDC y también en la Universidad de Vigo. Vamos a empezar, por lo tanto, en la Universidad de Santiago nuevamente, para ver esa evolución que ha sufrido el presupuesto con el que contaba la universidad en los últimos años. En los últimos 5 años, desde el 2009, en el que había 245 millones de euros, han perdido 31 millones en 5 años. Además, en la USC son muy peculiares porque continúan con la prórroga de los presupuestos del 2011. En el caso de la Universidad de Vigo, volvemos otra vez a ver ese descenso desde los 182 millones del 2009, 22 millones menos en 5 años. En el 2014, por ejemplo, recibieron casi 5 millones de euros menos de la Xunta. Y en el caso de la Universidad de A Coruña, vemos otra vez ese descenso de la línea de 137 millones a 114, 23 millones menos casi, y desde el año 2011 la Xunta aportó a la Universidad de A Coruña 14 millones de euros menos. Hay que tener en cuenta que el descenso en esos presupuestos se debe mucho por la aportación de la Xunta. También hay que decir que ese descenso en la aportación de la Xunta viene principalmente por el tema del gasto de personal, que cada vez es menor también. Luego hablaremos también, gracias Paula, de ese gasto de personal. Pero ya que hablaba de los presupuestos de la Universidad de Santiago, yo le tengo que preguntar al rector en funciones, entre otras cosas, porque este problema con los presupuestos, el hecho de no ser capaz el equipo de gobierno durante estos últimos años, 4 lleva usted, mayo de 2010, mayo de 2014, es lo que ha hecho que usted decida marcharse y dejar... No, ciertamente no. No tiene que ver con las cuentas, no, ni con la imposibilidad... en absoluto tiene que ver con las cuentas.
En absoluto tiene que ver con las cuentas. Pues, es una decisión personal. Asumí un compromiso por 4 años. He cumplido usted lo anunció en el último claustro en el que se iba a volver a hablar de cuentas. ¿No hay una ligazón entre una cosa y otra? Mire, si hai tan poca ligazón entre unha cousa e outra que eu anunciei antes de discutir as contas. E o claustro non foi quen de darse conta que eu xa non era un rival en política universitaria, que eu estaba a poñer en riba da mesa unhas contas realistas, unhas contas que fixeron ao longo destes 4 anos o control do gasto e a reducción en moitos aspectos fixo que a Universidade de Santiago o 2014 con respecto a 2010 sexa moito máis sostible. Unha universidade que estamos a tentar, estamos a acadar que os ingresos se correspondan cos gastos. Fixemos un esforzo moi importante de pagar unha parte significativa da débeda que atopamos no ano 2010. Podemos decir que rebaixamos a nosa débeda en 32 millóns de euros, que ten moito que ver cas cifras que aparecían hai uns momentos na televisión. E, polo tanto, o que temos que decir é que creo que agora mesmo a Universidade de Santiago ten unhas contas duras, difíciles, unhas contas que eu entendo que a xente non lles gusten. A min tampouco. A min gustaríame que as contas foran outras. Gustaríame, perdemos nestes anos, e para nós a taxa de reposición é que temos unha universidade con unha plantilla tanto de profesorado como de persoal de administración e servicios de máis anos, perdimos en profesorado 200 unidades derivadas da aplicación en grande medida das taxas de reposición. Este ano 61 profesores e podemos sustituir o ano seguinte 6, por poñer un caso xa de datas recentes. Fixemos, como digo, un esforzo notable e creo que agora mesmo a Universidade de Santiago está en mellores condicións. E a xente, pois creo que nun sentimento que eu non comparto, teño que decirlo, entendía que as contas tiñan que ser as de os anos previos á crise. E as contas son as que son e os recursos que temos son os que son. Eu non estou satisfeito dos recursos que temos, pero, como digo, o noso esforzo, o noso continuo esforzo foi de facer sostible a xestión da universidade. E creo que o acadamos. E que a xente, no uso lexítimo do seu dereito de opinar sobre as mesmas, non lles gustaban. E, polo tanto, non os aprobaban e nos exixían a traballar, digamos, dun xeito moitísimo máis difícil e moitísimo máis riguroso con respecto aos gastos, non lle vou decir día a día, pero certamente mes a mes, para garantir sempre que non chegábamos a unha situación na que entráramos nun déficit. Teño que preguntarlle a Xosé Luis, porque vimos tamén nesa gráfica que nos presentaba a nosa compañeira esa baixada de orzamentos no caso da Universidade da Coruña. E temos un dato que nos di que no caso da Universidade da Coruña os orzamentos deixan un gasto por estudiante que está na metade aproximadamente do que gastan de media o resto das universidades españolas. Está ao redor algo menos de 5.000 euros por estudante. E a media están uns 10.000. A media española están 10.000. E dar o exemplo que, por exemplo, Brasil, país emerxente, 25.000. E se nos imos a universidades desas que son, pois son 20 veces máis, 30 veces máis. Daquela, repito o que dixen antes, é inxenuo pensar que con pouco financiamento se poden cumplir os cometidos con estándares de calidade que as universidades cas que nos queren comparar. Daquela, se o que se quere é reformar a Universidade Española, que se poña sobre a mesa cal é a reforma, cal é o modelo que queren facer. E o que non é moi razonable é actuar pola vía do Real Decreto, de distintos decretos, decreto de tasas, decreto de dedicación, decreto de bolsas, orzamentos de Estado, teito de gasto,
e ir afogando o financiamento das universidades para ir provocando un cambio de modelo sin decir a onde se quere ir ou como se quere facer, cando si partimos dun planteamento de servizo público pois se podería soster con máis recursos públicos. Unha última cuestión, porque temos que facer unha pausa de seguido dar paso ao resto dos invitados, pero como toda esta polémica xurdiu polo tema dos impagos, pola alerta que daba precisamente a Universidade da Coruña o pasado ano xa con esta cuestión, as cifras non din que en Santiago xa levamos neste período do ano máis avisos que no ano 2012, por exemplo, que en todo o ano 2012. Gustaríame saber se cando falamos de impagos a vostedes lles consta xa como reitores que pode haber abandonos nas universidades. Existen abandonos? Si, hai abandonos. E cando empezaron hai 2 anos, a min concretamente me alarmou e fixemos 2 fondos, un fondo de contingencia que para causas sobrevidas que está aberto todo o ano para axudar a quen non pode pagar un prazo de matrícula, que estamos a falar de 100 euros ou de 150 euros. E é tremendo que alguén teña que deixar de estudar na universidade por 150 euros. E actuamos reorganizando as axudas que temos para estudantes para atender a estas situacións que antes non había, antes da crise. E a Xunta convocou unhas axudas de 1 millón de euros, aportou 1 millón de euros para evitar os efectos perversos da política do Ministerio. Daquela, que está corrixindo a política do Ministerio, que son do mesmo partido político. E as universidades estamos convocando tamén axudas para paliar estos efectos e para que ninguén deixe de estudar por falta de recursos ou por non cumprir os requisitos académicos anteriores ao decreto de bolsas e poda seguir estudando. Juan, en o caso de Santiago? Nos non temos unha situación de que coñezamos de pérdida de estudantes por razón dos impagos. Os impagos veñen determinados porque moita xente, por o tema das bolsas, moita xente ao principio... Estamos en maio, se están recibindo agora. Pero ao principio do curso marcan a casilla de solicitante de bolsa, non paga a matrícula e cando non recibe a bolsa ten que facerse cargo de pagar a matrícula. Entón recibe un aviso, pero digamos que iso, ao final, cando menos na Universidade de Santiago, non resulta nun abandono de estudos. Tamén é certo que nós temos unha liña dende hai xa anos que cubren 900 bolsas de residencia e 650 bolsas de comedor que supoñen aproximadamente 1,5 millón de euros para cubrir necesidades daqueles alumnos que teñen maiores necesidades con respecto ás posibilidades económicas das súas familias. Bueno, pois de seguido imos preguntarlle todo isto tamén o resto das partes que dan forma a unha universidade. Quero agradecerlles os dous, a Juan Casares Lón, reitor en funcións, e despedímolo xa deste posto, desexándolle bo descanso, porque imagino que a partir de agora será unha etapa de moito máis descanso. Certamente, sí, pero sempre a vida plantexa desafíos que un ten que facer fronte, serán de outro tipo, pero seguro que serán, xa digo, serán outros, pero teño que decir que un marcha pois sentíndose moi honrado de ter sido reitor dunha universidade, ademais pois os máis e os menos dan un resultado gratificante o que respecta a traballar para servir aos cidadáns deste país. Xosé Luis Armesto, reitor da Universidade da Coruña. Gracias tamén por estar con nós. Moitas gracias. Bueno, pois dos reitores pasaremos tamén o resto do profesorado, falaremos tamén co persoal administrativo, cos investigadores e cos estudiantes, co alumnado. Será despois desta pequena pausa. Alojamiento, comida, fotocopias, libros. Los universitarios hacen números para llegar a final de mes. Tengo amigos que van siempre en bus y ya llega un momento en que dicen no tengo para bus tal y tienes que pedirte a alguien o tengo que llevarles yo muchas veces. Yo en principio no quería estudiar la carrera de comunicación, quería estudiar historia del arte en Santiago, pero por cuestiones económicas no pude irme. ¿Cuánto cuesta estudiar una carrera?